Vale. Vamos a estar en el aire. Buenos días, hola. Buenos días, hola. Buenos días, hola. Hola, buenos días. Bueno, buenos días a todos e a todas. Benvidos a segundo día desta 13ª edición da subida Taboada. Arranca este fin de semana o Campeonato Montaña Xunta de Galicia, Circuito Internacional de Montalegre 2026. Como digo, faino na provincia de Lugo, en Taboada, volvendo a ser o epicentro da montaña galega, volvendo a abrir o Campeonato Galego de Montaña, neste caso 2026, aquí en Taboada. Xa se disputou onte o primeiro día de competición, estamos xa postos e dispostos para disfrutar deste segundo día de competición, neste caso coa segunda manga de entrenos que prácticamente xa vai comenzar nos intres. Xa temos o coche cero que comprobando que todo está correctamente, que todo está perfecto para dar inicio, como digo, a esta segunda manga. O primeiro que temos que decir é que as condicións climáticas, lóxicamente, cambiaron un pouco con respecto a onte, bastante máis fresquiño esta hora da mañán, cando son exactamente as 9:29 da mañán, como digo, bastante máis fresquiño, unha niebla que de momento non impide o transcurrir da proba, pero, bueno, Quique, bons días de novo. Bos días a todos, estamos aquí, bueno, no segundo día de competición desta primeira subida do Campeonato Xunta de Galicia de Montaña Circuito Internacional de Montalegre. Como ben dicen, non, condicións un pouco distintas ás de onte nesta primeira manga de adestramentos. É previsible que vaya abrindo día según vayan pasando as horas. Vamos a ver si con estas condicións os tempos que conseguiron onte se consiguen baixar, que estou convencido que sí, porque o trazado ten unha pinta espectacular. Acabamos de baixar por ele outra vez, igual que onte, está perfecto para correr, non hai ningún tipo de impedimento, a niebla alta, así que vamos a disfrutar desta segunda xornada da subida Taboada. Así é que ahora enseguida repasaremos os tempos da xornada de onte rapidamente, sobre todo esos primeiros clasificados que marcan o de vir na clasificación xeral. O directo solo é que o ter que transmitir ou estar transmitindo pois co dron para ter esas imaxes espectaculares, lóxicamente o dron ten unha autonomía e pois neses impás cando hai que baixalo ou ben cando hai algún incidente, pois aproveitamos para cargar baterías. Por lo tanto, por iso neses directos que estamos facendo, en vez de ser todos continuos, pois hai eses cortes de directo que, bueno, é un pouquiño gajes do oficio, por así decirlo, xa que se queremos gozar desas imaxes do dron. A electrónica, a tecnología é o que ten, de momento é o que ten, así que pois agradecer o traballo tanto de Gubi Social Media con Julio nese dron, nese primeiro dron que estamos a disfrutar na calne da FGA, así como na segunda parte do trazado o dron de Izan Barra Gómez, que tamén no seu canal podedes disfrutar desas últimas kilómetros, deses últimos metros do percorrido. Antes de dar inicio, como digo, a esa segunda manga de adestramentos, Quique, que comenzaremos, como sempre, cos participantes na regularidade, moi rapidamente vamos a repasar, sobre todo, neste caso, os tempos da xoral. Depois iremos ordenando os tempos de diferentes clases, pero simplemente nesa clasificación general do día de onte, con dúas mangas oficiais disputadas, como o temos ata o momento, Quique. Vamos cos 10 primeiros clasificados da xeral, Samuel, encabezada por Jacobo Senín Pereira con un tempo de 1:30.845, seguido de Abraham Vázquez con un tempo de 1:36.456, terceiro Jesús López Fernández cun tempo de 1:38.328, cuarto Yelko Álvarez cun tempo de 1:39.172, quinto Jorge Pérez Alonso e primer carrozado cun tempo de 1:41.157, sexto Alfonso Bentín Gil Pisco cun tempo de 1:41.596, sétimo Javier Carballo cun tempo de 1:45.068, octavo Manuel Rey cun tempo de 1:46.369, noveno Adrián Pereira Losada cun tempo de 1:47.222 e décimo
César Domínguez González cun tempo de 1:47.465. Bueno, como ti dices, que seguramente moi previsible que eses tempos sexan batidos no día de hoxe, porque a verdad que, como dicías, o trazado encontrase nunha verdad cunhas condicións fantásticas, con máis goma lóxicamente despois das mangas disputadas onte, con máis grip, xa o decían os pilotos no parque cerrado final do primeiro día, non? Cando estábamos departindo un poquinho con eles, que lóxicamente as condicións van mellorar en canto a grip, porque a verdad que había algunha zona sobre todo complicada. Tivemos aí onte unha curviña que se atragantou máis de un, sobre todo porque, bueno, unha curva rápida en apoio donde non había o grip suficiente. Bueno, supoño que hoxe cada un que máis ou que menos marcada en rojo, non? Sí, vermello, vamos. Inda que estea marcada como un punto, digamos, complicado, porque é unha curva de izquierdas que chegas cun cambio de peralte, é bastante complicada a frenada, non? Eu penso que tomarían notas e referencias no día de onte para sacrificar un pouco que a entrada nesa curva e salir, digamos, con un pouco máis de velocidade na curva posterior. Veremos a ver se así non. Non obstante, penso que é unha das partes máis complicadas, digamos, que ten esta subida, pero bueno, sí que é verdad que o que falaban os pilotos, non? Co paso das mangas vai haber máis goma na carretera. Hai que destacar que este ano o piso é totalmente renovado, polo tanto, co paso das mangas vai haber máis grip, porque vai haber máis goma. O que estábamos falando, non? Seguramente na primeira ou na segunda manga oficial de hoxe miraránse baixadas sustanciales dos tempos de onte. Decir, Quique, que como formato de onte baixaron todos os participantes, en este caso carrozados e non carrozados. Xa temos os primeiros participantes de regularidade que dan comezo ahora sí a este segundo día de competición aquí en Taboada. Neste caso ponse en marcha coa saída de Manuel Ángel Díaz, o dorsal 66, acompañado de Miguel Ángel Díaz, nese Nissan Micra, que, como digo, dan un pistoletazo de salida este segundo día de competición na regularidade, donde temos 1, 2, 3, 4, 5, 6 participantes. Regularidade, Samuel, que máis adiante falaremos da clasificación xeral despois do día de onte. Vai se meter moi caro, non, os puestos do podium. Así é, dorsal 65 tamén xa en carreira, Cristian Castro, da escudería Ponte Caldelas, acompañado de Rodrigo Tielas, nese Renault Clio que tamén toman saída. Ben explicado a regularidade, Al final temos que esperar hasta a última manga para facer esas cuentas e ver, porque finalmente, como dicías ti, vai estar moi igualado, e ver quen é capaz de subir o máis alto do caixón do podio. Saída 64 tamén, neste caso para Abel Yáñez, con Lorena Salgado a súa dereita nese Ford Fiesta XRX2 da escudería Tabodela, que xa afrontan eses primeiros metros, bueno, como digo, con unha temperatura diferente a donte, pero adaptándose, non queda outra. Sí, seguramente tomen esta primeira manga de estramentos con bastante cautela. Escudería local tamén, a escudería Taboada, para Darío Amorín con Francisco Rigueira nese BMW 325, que toman tamén en saída. Temos diante nosa bueno, pues unha institución do automobilismo, a Manolo Senra, que se chagou aquí ao autobús para departir un pouco mentras non lle toca tomar saída. A verdade que Manolo sempre hai que agradecer, que siga estando presente en todas as carreiras. Que duren moitos anos, como decía outro, non? Ao final ter unha institución ele o coche como Manolo presente, pois a verdade que é de agradecer en calquera proba. Tomaba tamén a saída dorsal 63 Darío Amorín con Francisco Rigueira, como decíamos, da escudería Taboada, igual que Fernando Ferreiro e Antonio Martínez da escudería Taboada tamén con ese Ford Focus. Esa o último dos participantes, Alfonso Cabral, Sito Cabral con José Manuel Quintás da escudería Ponte Caldelas, con ese Honda Civic que toman saída e dan por concluído o apartado de regularidades. Xa pasamos, neste caso, a zona velocidade, apartado velocidade, donde José Manuel Lareán co seu Renault 5 7 Turbo da escudería Lindeza será o que se poña en marcha nun sin 3.
Bueno, como digo, estamos a espera de arranque de esa clase 5C para despois pasar a 5B, a 5A, clase 5, que, como digo, aquí, que onte moi competida, moi reñida, sobre todo nos aspectos, nos postos de cabeza, vais a vender cara, a vitoria. Sí, así é, non? Tanto na clase 5C como na 5B miramos que, bueno, pois onte os resultados para nada está todo feito, non? É algo moi bo deste formato de coller o mellor tempo do sábado e o mellor do domingo, non? Que así obligas un pouco a correr os 2 días e non a quedarse solo cos tempos dun dos 2 días, e, bueno, iso non cabe duda que fai a carreira máis atractiva. Bueno, pues en marcha, como digo, xa neste caso apartado de velocidade con José Manuel Areán, co ese Renault 5.7 Turbo, que se afronta esos primeiros metros destes 3 km, 300 metros que é o que compoñen a esta subida a Taboada, uns kilómetros, destes 3 km 300 metros, donde onte decíamos, técnicamente temos a primeira zona de baixada, para depois pasar a esa zona xa que encaramos a subida ata o final. Dorsal número 58 que tamén se pon en marcha, neste caso Bruno Varela da escudería Taboada con ese Renault Clio 16 válvulas, como digo, encuadrado na clase 5C. Pouco a pouco íbamos ter xa os primeiros tempos desta categoría de velocidade cando vayan chegando á línea de meta. Máis participantes ahora mismo tocaba ayer o turno de Marco Rodríguez, escudería Taboada, con Opel Corsa GSI, coche emblemático, que gusta ver tamén dos anos 90, coche que mirábamos por o territorio nacional e que sempre é un luxo ter ese tipo de vehículos que pouco se miran xa, lóxicamente, no mundo da competición. Outro da escudería local, dorsal número 56, escudería Taboada, Luis Torres Santiago, con Renault Megane Coupé, afrontando a proba da casa con moitas ganas. Estamos a espera xa de que cheguen os primeiros tempos. Saída para Noé González de escudería O Convento Motorsport co Peugeot 200 XS, que a verdad ten un soar redondo, unha afinación, a verdad que xa se nota, non? Cuando sale, cuando toma partida, que pues, está ben armado, efectivamente. Temos xa o primeiro tempo en meta, Samuel, de José Manuel Areán Saborida con 2.14.457. Turno ahora para Rubén Tejido Álvarez da escudería Senrasport con Opel Corsa GSI, enclavado tamén dentro desa clase 5C que tomaba a partida desde aquí, desde a línea de saída. Temos xa Bruno Varela en meta, Samuel, cun tempo de 2.05.167. Siguen saindo vehículos desta línea de saída. César Figueiras Ledo da escudería local, da escudería Taboada tamén con ese Citroën Saxo. Seguimos dentro da 5C, o que tomaba partida tamén desde a línea de saída donde nos encontramos donde pues está o gran responsable tamén da escudería Taboada, Miguel Ratón, vendo e controlando que todo teña un transcurrir fantástico. Saída tamén para a escudería Tino Racing, Francisco Pérez Méndez con Peugeot 206 XS, xa os últimos vehículos da categoría 5C, o que toma partida. Temos xa tempo de Marco Rodríguez en meta, 2.08.069, e Luis Torres Santiago cun tempo de 2.09.375.
Dorsal 51, Carlos Rodríguez Pérez con Peugeot 106, Escudería Pontevedra, o que toma saída. Damos por rematado a 5C pasando a 5B. Depois, tempo... ao acabar iba a decir que ordenaremos por clases esas clasificacións, pero temos máis tempos, Quique. Temos o tempo de Noé González en meta, 1.59.502. Tempo tamén para Rubén Teijido, 1.57.165. Dorsal 50, Miguel Vázquez co Citroën AX, turno para él que se afronta estes primeiros metros. A verdade que, como decimos, non ten o que estábamos a falar, están tomando esta primeira manga de adestramentos para comprobar que, bueno, que o piso está con bo grip, sí, con grip. ya que, bueno, temos unha temperatura bastante máis fresca e, bueno, estarán tomando referencias para apretar na primeira oficial. Bueno, de momento a néboa respetando o trazado, que é importante, visibilidade, como podes apreciar no dron, visibilidade non diría perfecta, pero bueno, moi boa visibilidade dentro do nevoeiro que temos arriba no alto. Saída tamén para o incombustible para Antonio Mosquera, os que diría Ourense co Suzuki Swift Sport, Suzuki Swift da Copa. Temos tempo xa en meta para César Figueiras, 1.55.318. Mentras na grella de saída, na línea de saída, Alberto Pereira Blanco, da agrupación deportiva Noroeste Motorsport co BMW E36, o que facía acto de presencia no trazado dentro desa clase 5B. Temos tamén tempo para Francisco Pérez en meta con 2.05.417. Damos por finalizada así a 5C e imos agora a esperar que cheguen os primeiros participantes da 5B. Temos xa o tempo de Carlos Rodríguez en meta, primer participante da 5B, con un tempo de 1.52.360. Xa baixa sustancialmente o tempo conseguido por David Rodríguez na segunda manga oficial de onte. O tempo notase o que estamos falando, al final ese grip vai mellorar moitísimo e polo tanto os tempos tamén, cando escoitábamos o ruido do motor da saída de Óscar Franco Muiños da Escudería Pontevedra con ese Renault Clio de 16 válvulas, como decíamos antes, Samuel, empezan xa un pouco, como se suele decir, a descubrirse as cartas, non? Carlos apretando duramente xa desde a manga de entrenos para buscar ese límite para, bueno, tratar de rebaixar o tempo de onte e levarse a victoria nesta 5B. O Opel Corsa de David Rodríguez Sandoval da Escudería Carballiño tamén toma partida desde a línea de saída e, como dicimos, Quique, empezan a mellorar os tempos claramente, ese grip, esa goma que sí que fai que, bueno, pois as sensacións sexan de máis seguridade, de máis ataque, cando seguramente suba a temperatura aínda máis mellores tempos miraremos. Así é, Samuel, xa temos tempo tamén para Miguel Vázquez González en meta, 2.04.154, e o incombustible Antonio Mosquera, 2.11.801. Saída para David Suárez García de Gali Racing, Escudería Gali Racing, Renault 5.7 Turbo, dentro da 5B tamén, que toma partida. Tempo xa para Alberto Pereira Blanco en meta, 2.19.782. Dorsal 44, Escudería Pontevedra, Rodrigo Álvarez, Peugeot 206. Dorsal 42, Eduardo Domínguez Fernández, de Escudería Convento Motorsport 206 RC, que tamén tomando xa con moitas ganas estes primeiros metros desta 13ª subida a Taboada. Tempo xa en meta, Samuel, para Óscar Franco con un 2.04.661. A espera de que chegue David Rodríguez, que era o líder hasta o día de onte. Veremos quen de dar caza a Carlos Rodríguez. Tempo agora xa para a clase 5A, facendo acto de presencia José Manuel de Castro Martínez da Escudería Taboada, da Escudería Local, co Renault Megane Coupé.
Tempo en meta xa para David Rodríguez nesta manga de adestramentos, 1:58.210. Saída para la escudería Rally Actividad Competición Jorge Rodríguez Enjo, dorsal 39, Peugeot 207, que tamén afronta xa pois estes primeiros metros, estes primeiros kilómetros dentro da categoría 5A. Seguimos enclavados dentro da categoría 5A. Tempo xa en meta para David Suárez con GT Turbo, 1:57.088. Dorsal 38, Noel Novoa da escudería Carballiño co BMW Serie 3 E36 que tomaba partida. A recordarvos, na Cale de FGA o dron de Gubi Social Media coa retransmisión en directo, podedes seguirnos, así como a segunda parte da subida no dron de Izan Gómez no seu canal Izan_Gómez, que tamén tedes eses últimos metros. Tempo en meta para Rodrigo Álvarez con 1:59.214. Dorsal 37, escudería Luintra, Juan Manuel Caraballo, tamén un clásico da montaña co Fiat 131 Abarth, que fai a súa saída nesta segunda manga de adestramentos, a primeira manga do domingo. Outro que destapa as cartas nesta manga de adestramentos, Samuel, do Convento Motorsport, Eduardo Domínguez, facendo un tempo de 1:52.932. Abrimos a clase 4, neste caso con Donato Santomé da escudería La Lindeza, con Mitsubishi Lancer Evo 4, que toma partida nesta línea de saída, donde, bueno, pois cada vez vemos un poquinho máis de público achegándose a disfrutar desta subida tabuada. Tempo en meta xa para o primeiro dos participantes da 5A, José Manuel Castro, con un tempo de 2:02.770. Saída para Alexis Souto Rivas de Galicia Motorsport con Renault Clio, dentro de esa agrupación, esa clase 4. Tempo en meta xa para Jorge Rodríguez, 2:10.002. Antonio Cid de Mais Taller Competición, neste caso con outro Mitsubishi Lancer Evolution xa na clase 3, o que toma partida. De momento temos que decir que, bueno, ojalá sigamos así, un transcurrir completamente normal desta primeira manga de adestramentos do domingo, a segunda manga de adestramentos da subida. A verdad que, bueno, un transcurrir como queremos, Sí, que vaya todo sin incidencias, sobre todo Vamos con máis tempos. Noel Novoa un tempo de 2:01.265 e Juan Manuel Carballo 1:58.141. Xa tomaba tamén en saída Francisco Javier Ferrero Guerehuaga de RMC Motorsport, do Mitsubishi Lancer Evo 6, o piloto da provincia de León, que tamén facía acto de presencia aquí en territorio lucense. Piloto luso, neste caso Joao Carlos Vázquez Gómez da escudería Talariño co seu BMW 392C, que toma partida. O piloto luso, con un coche que a verdad que Quique non sei se podes explicar algo del, pero tengo curiosidade de que é un coche automático. Así é, o coche que utilizaba na temporada pasada o piloto pontevedrés Jona, que recientemente adquiriu un Porsche, un 911 GT3. Bueno, a verdad que é un auténtico aparato. Saída tamén dorsal 30 para a escudería Taboadas, querida local, Manuel Rigueira con o Toyota Yaris N5 dentro xa da clase 2. Verdad que tamén pois un coche moderno, un coche que gusta ver, ese Toyota Yaris N5 de RMC Motorsport. Temos tempo xa de Alexis Souto e de Donato. Alexis Souto 1:59.983
Donato Santomé 208-269. O último en partir desta línea de saída o vigués Miguel Ángel García Maki de Maki Sport co Citroën Saxo SCC, que tamén afronta pois con ganas estas rampas, esta subida tabuada. Partida para Rubén Blanco Pereira de Senra Sport con Midjet Superturismo. Vamos a ver se Rubén recupera esa confianza dese pequeno toquiño que tiña onte na primeira manga de adestramentos, recuperando confianza e sensacións para facer unha boa subida. Temos tempo xa para Francisco Javier Ferrero 1.56.709 e Antonio Cid 2.00.391. Simplemente disfrutando do ruxir do motor de Manolo Senra con Senra Sport desde 306 máis sin combustible. Como digo, cada saída, cada acelerón, disfrutando moitos anos, e que sigamos disfrutando dese vehículo, pois que a verdad que tanto Manolo como 306 con os pelos de punta, efectivamente. O penúltimo xa dos carrozados, Javier Carballo, Escudería Luintra, co Porsche 991 GT3 Cup, que onte tiña uns pequenos problemas, pero parece que están xa resoltos, porque, bueno, escoitamos xa un ruxir do motor moito máis redondo, parece que sin complicacións, xa a espera dunhas das novidades da gran atracción deste fin de semana, que é Jorge Pérez Alonso co seu Porsche 992 GT3 Cup, que xa toma saída, como digo, unha das novidades, unha das referencias desta fin de semana, estreando vehículo aquí en Taboada no apertura do Campeonato de Galicia de Montaña 2026, Jorge Pérez Alonso con 992 GT3 Cup, o último dos carrozados, que onte, lóxicamente, era o tempo de referencia. Temos tempo xa en meta para Manuel Rigueira 1.52.756. Bueno, habremos xa o apartado de non carrozados dentro da clase 8 co Carcross, neste caso Iago Puertas Pombal, Escudería Pontevedra con Jacar Cross, que abre as hostilidades, como digo, dentro dos non carrozados, con unha categoría esa 8 dos Carcross super reñida, menos o estratosférico Pisco Ventín, que é o que marca a referencia nesta categoría. Saída para Quique, un segundiño. Saída para Martín Torres Castro, Escudería Sampaio con Kincar, que sí que se pon a afrontar estes primeiros metros. Tempo en meta xa para Manuel Senra con 1.47.367, Rubén Blanco 1.48.153 e Javier Carballo 1.43.343. Bueno, pues a espera dos tempos, dicía, espera dos tempos deses carrozados dos que, bueno, están chamados, non, a ser a referencia, a xogarse a victoria, que enseguida os tramitaremos xa cando cheguen a línea de meta, mentras aquí na línea de saída tomaba a saída ahora mismo Alejandro Pereira de Más Taller Competición con la base RX01, que pois ponse en marcha. Temos tempo xa de Joao Carlos Vázquez 1.58.85. Dorsal 20, Efraín Díaz de Máis Taller Competición con Semog Bravo, que toma partida tamén cando son as 9.57 da mañá. Tempo para Jorge Pérez Alonso 1.39.616. Pouco a pouco vaise acercando a ese 1.37.882 que marcou na temporada pasada. Turno para Daniel Vázquez Iglesias da Escudería Pontevedra o la base RX01, que tamén xa se pon en marcha. Estamos apreciando, Samuel, esta primeira manga de adestramentos que pouco a pouco xa se van destapando un pouco as cartas reales, Sí, en la que sea unha manga de adestramentos, cada un xa ten as cousas claras, a afinación por completa, e xa buscando na primeira manga que non haya sorpresa. José Luis Otero da Escudería Taboada con Injacar, o que toma partida.
Temos tempo xa para Martín Torres Castro, 1:50.937, e Iago Puertas, 1:55.638. Toma partido ahora sí, perdón, José Luis Otero Gómez da escudería Taboada. O anterior era Pablo López de Padín, que se nos quedaba aí no tinteiro da Peña Autocross Arteixo. E ahora sí, José Luis Otero, que tomaba saída da escudería Taboada. Tempo en meta para o becado da Federación Galega de Automobilismo, Alejandro Pereira, con 1:50.661. Dorsal 16, escudería Gali Racing, Fernando Varela Costolla, Cosemog, que afrontando con moitas ganas, con moita decisión estos primeiros metros. Tempo xa para Efraín Díaz, con Semog Bravo, 1:54.743. Aarón Goce sexto da escudería Pontevedra con Yacar, que tamén se pon en marcha, xa afrontando pois esos últimos participantes dentro desa clase 8. Tempo en meta xa para Daniel Vázquez, con unha base 1:54.302. Dorsal número 14, César Domínguez da escudería Pontevedra con Yacar, que tamén toma partida. Cando temos algún tempo facíasme algunha referencia aquí, que algún tempo que te sorprendeu? Sorpresa non, porque, bueno, eu conozo concretamente a este rapaz, a Pablo López, e, bueno, xa tamén descubrindo un pouco as cartas nesta xornada de domingo, baixando sustancialmente os tempos feitos o sábado, con un tempo de 1:46.939. Bueno, como usted dice, al final, pois marcando xa cada unha as súas cartas, afinando o máximo posible. Saída para o dorsal número 11, Joaquín de las Heras Novo, da escudería Pontevedra, con la base SX01, que tamén toma partida. Pouquinho a pouco vemos que, bueno, os grandes favoritos queren marcar presencia xa desde a manga de estramentos. Así é, non? Buscando un pouco máis os límites para salir xa na primeira oficial a por todas. Torno para outro da escudería local, da escudería Taboada, de Ramón Rigueira Fernández, con Yacar 2018, que onte tiña un pouquiño ese percance, pero xa todo solucionado, supoño que moral arriba, e afrontando estos primeiros metros. Temos tempo xa para José Luis Otero Gómez, con 1:57.399, e Fernando Varela Costolla, 1:52.550. A lo mejor hay que tener cuidado, a lo mejor hay que pararlo con la bandera roja, vale. Tenemos un pequeño parón en la línea de salida, vamos a ver que todo transcurra con normalidad. Vemos a Miguel bueno, pois traballando co seu equipo. Indícanos que sería César Domínguez González que estaría parado, simplemente parado no trazado. Vamos a ver se podemos continuar ou se temos que parar a manga. Temos tempo, Samuel, se che parece, para Aarón Goce, con 1:50.059. Non sei, bueno, mentre temos este impasse, a ver se continuamos con esas últimas unidades dos Cárcoros, xa os últimos en tomar a partida para completar a manga. Non sei se, aparte do tempo de Pablo López, tes algunha sorpresa máis, algo que che este chamando a atención? Estaba esperando que chegara precisamente César Domínguez, non? Porque creo que xunto con Adrián Picaño, Adrián Pereira, Pablo, son un pouco os que poden estar aí nese grupo detrás de Pisco, non? Porque ao final é o que falamos onte. Lógicamente, creo que se non hai... Pisco ten un ritmo que é bestial, o sea, é bastante... Se antoxa bastante difícil, non? Que algún piloto sea capaz de seguir o ritmo, pero bueno, miraremos a ver de que son capaces estes
estes pilotos. Vamos ter ahora, Samuel, se che parece, para pôr en tesitura ao público, vamos ter un pequeno parón para remolcar a César Domínguez do dorsal 14, que está parado no transcurrir desta subida taboada. Se che parece, pois podemos facer un repaso rápido a como foron os tempos nesta primeira manga de adestramento dos tres primeiros clasificados das diferentes clases. Pois sí, se che parece, sí, vamos a facer un rapidamente, a ver se pois a escudería Taboada con Miguel Ratón ao frente é capaz de solucionar rapidamente este incidente, pequeno incidente, pero ao final temos que parar esta manga de adestramentos. E como digo, Quique, se che parece, moi rapidamente, pois vamos alá. Empezamos na clase 5C. César Figueiras Ledo con un tempo de 1.55.318, seguido de Rubén Teijido con un tempo de 1.57.165, e en terceira posición Noé González con un tempo de 1.59.502. Pois cambiamos neste caso de clase, vámonos a 5B. Encabezada 5B nesta manga de adestramentos por Carlos Rodríguez cun tempo de 1.52.360, seguido moi de cerca por Eduardo Domínguez cun tempo de 1.52.932, e en terceira posición David Suárez cun tempo de 1.57.088. Seguimos subindo el escalón, chanzos, neste caso vámonos a 5A. Na 5A temos liderando nesta manga de adestramentos a Juan Manuel Carballo cun tempo de 1.58.141, seguido de Noel Novoa cun tempo de 2.01.265, e en terceira posición José Manuel Castro cun tempo de 2.02.770. Clase 4, que xa subiron tamén con esos dous participantes. Clase 4 liderada por Alexis Soutorribas cun tempo de 1.59.983, seguido de Donato Santomé cun tempo de 2.08.269. Xa na clase 3, donde tamén subiron os seus participantes nesta segunda manga de adestramentos, a primeira do domingo. Vamos con eses resultados. Lidera Manuel Senra Camaño cun tempo dun 47.367, seguido de Francisco Javier Ferrero cun tempo dun 56.709, e en terceira posición Miguel Ángel García Maki cun tempo de un 59.344. Ahora coa clase 2, donde supoño que Jorge Pérez Alonso é o que marca pois a tendencia, non? O que marca pois a referencia. Na clase 2, como ben dice Samuel, lidera Jorge Pérez Alonso cun tempo de un 39.616, seguido de Javier Carballo cun tempo dun 43.343, e en terceira posición Manuel Rigueira cun tempo de un 52.756. E vamos a repasar de momentos que chegaron, os que foron capaces de chegar arriba antes deste parón deste dorsal 14 de César Domínguez, que teña esa pequena avería. Vamos coa clase 8, os Carcross, que foron capaces de completar esta segunda manga de adestramentos. Así é, vamos coa clase 8. Pablo López Padín lidera cun tempo de 1.46.939, seguido de Aarón Goche cun tempo de 1.50.059, e en terceira posición Joaquín de las Heras cun tempo de 1.50.648. E como digo, esperando que neste caso escudería Taboada con Miguel Ratón a cabeza faga ese traballo de evacuación do vehículo que será remolcado hasta a línea de meta. Recordarvos a todos a peculiaridade que ten pois neste caso a subida Taboada Quique, subida que as asistencias encontranse pois precisamente na meta. Al final, por un tema logístico, colócanse as asistencias na línea de meta. Normalmente na montaña, lóxicamente, sempre é ao revés, non? Están as asistencias na línea de saída, cerca da saída, neste caso na línea de meta. Unha peculiaridade que ten a Taboada neste caso, pero como digo, por tema logístico. Sí, por temas logísticos ten esta particularidade, non é nin mellor nin peor, non? Ter as asistencias nun punto que noutro, obviamente por temas de seguridade e temas logísticos ten que ser así, estamos vendo que a escudería Taboada está traballando moito e ben para que o desenrolo das mangas sea dinámico,
Bueno, unha vez máis desde aquí reiterar o noso agradecemento, agradecemento tanto a Escudería Taboada como a todas as institucións, non? Efectivamente, que fan posible, sobre todo darlle un aplauso moi grande, non, a todos os membros da escudería, porque hoxe estamos gozando desta digamos, deste transcurrir do domingo, pero non é algo que sea feito de onte pa hoxe, non, isto leva moito traballo detrás, moitos días perdidos, moitas horas, e bueno, a verdad que está salindo todo a pedir de boca, e nada, hai que agradecerlle todo o seu esforzo para que podamos disfrutar da primeira carreira do Campeonato Galego de Montaña 2026. Sen olvidarnos tampouco dos patrocinadores, sempre presentes, sempre al final son os que fan posible que estemos disputando, como dices ti, esta carreira. Solo diante nosa, pois xa temos un pouco esos patrocinadores todos que podemos, a ver se vamos a pedirlle a Julio que tamén sexa capaz de enfocar co dron esos patrocinadores, porque al final son os que fan posible que estemos aquí todos, que estemos disfrutando desta primeira carreira do 2026 deste circuito Xunta de Galicia, Circuito Internacional de Montalegre de Montaña. E como digo, aí pois Julio coa cámara do dron que está pondo pois todas esas empresas que fan posible, que poñen o seu graniño de arena para que se faga posible a subida pois a Taboada, e así como noutros territorios de Galicia calquera proba automobilística co respaldo de institucións e patrocinadores. Así é, non, Samuel, como ben dices, ao final isto todo leva moito traballo detrás, hai que agradecerlle sobre todo ás institucións e patrocinadores, digamos, máis privados, que non dudan ningún segundo en botarse o barro, non, como se suele decir, para que, bueno, estas probas se poidan levar adiante con moito esforzo, e a verdad que estamos agradecidos por iso, non? Bueno, vamos a ver se son capaces de solucionar. Vamos a preguntarlle a Julio se é capaz de decirnos máis ou menos que tempo estaríamos falando de parón, porque vamos comprobar se o parón é unha cousa inmediata ou se que temos un poquinho máis de parón. Mentras tomamos esa información, Quique, sobre todo nos postos cabeceiros, chamou a atención que Jacobo Senín que baixara esta manga de adestramento. Normalmente suele sacrificar unha manga de entreos, e chamou a atención que estuvera aquí, non? Sí, a verdad que, bueno, por norma general, digamos, non en todas, pero en casi todas as pruebas que suele participar Jacobo, que son en 2 días, sempre suele un pouco descartar unha manga de adestramento, non? O ben o sábado ou o domingo. Bueno, a verdad que é unha alegría que estea listo para tomar partida nesta manga de entrenos. Esperemos que xa con todos os pequenos problemiñas que tiña no día de onte subsanados para dar o mellor de sí, e velo, nunca mellor dito, voar por esta subida Taboada, non? Falabas antes tamén, mirábate de partir cando baixaban con Abraham, non sei que lle estabas preguntando, que te estaba contando. Sí, ao final, bueno, eu Abraham teño a suerte de poder conocelo un pouquiño máis, non? Bueno, a verdad que lle estaba preguntando como miraba o asfalto nesta primeira manga, non? Co tema da néboa, si creía que iba a estar algo deslizante, si no, bueno, como miraba el un pouco como iba a ser o transcurrir desta primeira manga de entrenos. Me decía que, bueno, que lógicamente iba a tomala con un pouco de cautela para mirar precisamente se o grip era o adecuado, e xa nas 2 mangas oficiales salir a dalo todo. Bueno, pues recordamos información, Quique, depois de, bueno, que nos comentaras un poquinho esas cousas que che van comentando os pilotos. Como digo, recadando a formación, temos que decir que neste caso do sal número 14, César Domínguez da Escudería Pontevedra con Jacar Cross, pois na mitad do trazado quedouse o motor trabado, polo tanto hai que remolcar, sacamos grúa, fálanos dun pequeno receso de uns 15-20 minutos, polo tanto o que vamos facer é a forrar baterías, cortamos emisión. Xa vos expliquei un pouquiño como eran estes directos nesta subida Taboada, xa que, bueno, pois non podemos facer un directo continuo por motivos sobre todo técnicos desas baterías do dron. Entonces o que vamos facer neste impasse é recargamos baterías, facemos un pequeno corte e enseguida volvemos.